Boiro afonda na súa memoria histórica con dúas xornadas en homenaxe aos boirenses fusilados en Boisaca no 1937. Celebraránse o 21 e o 22 de febreiro no Pazo de Goiáns e no cemiterio santiagués. A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza impulsa a realización de dúas xornadas nas que se homenaxará e recordará a veciños de Boiro fusilados no 1937 en Boisaca. O Concello boirense colabora nesta cita que se desenvolverá o 21 e o 22 de febreiro, arrancando o sábado ás 11 da mañá no Pazo de Goiáns. É unha chamada á memoria, a unha memoria concreta, con nomes, con edades, con lugares, con vidas truncadas pola represión franquista. Falamos de Rodrigo Álvarez de Gantes, mestre de Escarabote, con 28 anos, de Braulio Castro Gallardo, de Goiáns, albanera Labrego, de 25 anos, de Ramón Lojo Agrero, mariñeiro de Ebreiro, 32 anos, José Maceiras Vilasó, mariñeiro de Escarabote, só 21 anos, Santiago Miranda Lago, tamén mariñeiro, 31 anos, Juan Outiral, transportista, 41 anos, Juan Bautista Torrado Ribadulla, Labrego, 20 anos, e Gerardo Piñeiro, mariñeiro Labrego, con só 20 anos. Sinala que é preciso coñecer os seus nomes para poder darlle voz á súa historia. Esta xornada de homenaxe e recordo iníciase o sábado cunha mañá dedicada a entender o que pasou. A represión franquista na comarca do Barbanza e as biografías das vítimas boirenses de Boisaca. Haberá tamén un coloquio con familias e investigadores e un roteiro polos lugares da memoria de Boiro para sacar a memoria das salas e devolvela aos espazos públicos. O domingo, 22 de febreiro, ás 12 horas, celebramos o acto central no cemiterio de Boisaca, en Santiago de Compostela, lugar onde estas persoas foron fusiladas, inaugúrase un monumento memorial. Leránse en voz alta os seus nomes, haberá unha ofrenda floral e un pecho musical. Acto respectuoso centrado no esencial. O representante da comisión afirma que isto non é un acto de confrontación. É un acto de reparación, de dignidade, de memoria democrática. Esta xornada conta coa colaboración das institucións públicas do Concello de Boiro e co apoio do Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática, pero nace sobre todo do traballo constante das familias e da sociedade civil, que nunca deixaron de pedir verdade e recoñecemento. Os fusilamentos de veciños de Boiro no cemiterio de Boisaca foron un dos episodios máis relevantes da represión franquista que se exerceu contra a sociedade civil do Barbanza durante a Guerra Civil. Así o recordou o alcalde do municipio, José Ramón Romero, quen destacou o labor da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica. Pois creo que é de agradecer este homenaxe e, sobre todo, nos tempos que corren, non? Que a verdade que non son bons tempos os que están correndo, e eu creo que é de xustiza facer este homenaxe. Entonces, invito a todos os boirenses e boirensas que acudan este sábado 21 ao Pazo de Goiáns a escoitar estas conferencias históricas e estos coloquios, porque é bo saber de onde vimos e que non volva a ocurrir isto que pasou no ano 1937. Estas xornadas de homenaxe, recoñecemento e recuperación da memoria desenvolveránse o sábado 21 en Boiro e o domingo 22 no cemiterio de Boisaca.